A ver, mira aquí, mira aquí.
Escoítase alá donde queiramos. Neste momento vamos a deixar que a voz de Mondoñedo sexa a dun veciño, a de Armando Requeixo, coñecido por todos por ser un escritor de fama, un crítico literario de prestixio e sobre todo unha excelente persoa. Non digo máis, con todos vós, Armando Requeixo. Ola a todos, apreciamos moito que esteades aquí e que nos escoitedes, sobre todo nun día como este, que non é un día fácil porque o tempo non nos acompaña, pero as de Mondoñedos, dos arredores estamos afeitos a vivir con auga, xa somos medio anfibios, así que estas cousas non nos asustan. Benqueridas e benqueridos conterráneos, comparezo ante vosotros neste primeiro día de maio, día das traballadoras e dos traballadores, para dirixirvos unhas breves palabras atendendo o chamado do amigo Luis Fernández Anseres, Luis Fermo, que anda por aí, nesta xornada organizada pola plataforma Comarca de Mondoñedo Unida. Fago en calidade de mindoniense, pero tamén de comarcano ou bisbarrán, pois aínda que nascido a escasos 50 metros aquí, eu nací no Hospital de San Pablo. Deste lugar no que estamos, polas miñas boas veas corre igualmente sangue brañego e moita xente querida por mí e laurentina de Seu habita as landas e beiramares mariñás ou sabe das brambas lombas de Miranda. Non veño aquí para significarme a prol de ninguna formación política concreta, pois todas elas caben ao meu entender nesta mensaxe, e a todas elas tendo a miña mao amiga para solicitar a súa comprensión e apoio para unha causa que considero xusta: a loita pola mellora das condicións socioeconómicas de Mondoñedo e a súa bisbarra. Insisto, tería contestado positivamente calquera petición que me tivese cursado calquera outro colectivo que tentase conseguir un fin semellante. Quen vos fala, pois, é un mindoniense con conciencia, un cidadán que ve como os tempos se tornan agoutos e a nosa cidade e a área que naturalmente rodea vai aos poucos cedendo batallas que deben librarse na administración, na empresa e no patrimonio. Mais lonxe de mí a intención de transmitirvos hoxe unha mensaxe apesarada ou triste. Eu confío na miña veciñanza. Sei que se unirá máis aínda para reclamar en irmandade o máis básico e de xustiza: que se nos deixe vivir, que se creen os posibles industriais, turísticos e infraestructurais para que todas e todos os que habitan a Mariña Central e Mondoñedo poidan seguir facendo en condicións de dignidade e de igualdade de oportunidades. Non pido outra cousa que a atención e a sensatez, que os nosos responsables públicos poñan boa vontade e intenten atender con sinceridade e sensibilidade aquelo que non debe desoírse. Este val dos mil ríos non pode secar. A cunquiña de Leitosa precisa reverdecer. Que as nosas xentes se ergan coa ilusión de que o seu traballo os dignifique, que aquelo que foi a base da nosa existencia nesta terra na que moramos desde hai tantos séculos,
siga a ser fonte de esperanza y de vida para todas y para todos. Y para conseguir eso, tal como explicaba inmejorablemente el meu grande amigo Antonio Regosa, que está por ahí también, en un seu excelente artículo publicado en El Progreso, necesitamos que se nos apoye, que las nuestras peticiones sean oídas, que la administración pública, desde a más local hasta a más xeral, se implique con convicción en la promoción y negociación de una salida a los problemas que nos atacan como comarcas valecos, brañegos, mirandeses y mariñaos. No pedimos tratos de favor, no queremos tampoco esmolas. Solicitamos, sí, que o vindeiro día 7, na mesa de negociación que presidirán os responsables da administración autonómica, se habiliten os medios para facilitar a creación dun tecido empresarial, patrimonial e turístico que faga viable a vida nestes eixos. Non vivimos alleos ao noso tempo. Sabemos que a crise é fera, erróe agónicamente. Mas existen modos de positivar os recursos, de priorizarlos en direccións humanizadoras, de crear sinerxías que non esquenzan que nestas paisaxes viven mulleres e homes e ancias e nenas e nenos os que non se pode deixar esmorecer na mentresenía para outro lado, como ben puidestes comprobar na magnífica performance que acabamos de ver. Os mindonienses e os que os rodean non queremos ser un pobo resignado, unha colectividade derrotada que xa dá por asinada a súa acta de defunción. Nosotros somos xente con bondadoso orgullo, xente que sabe e quere traballar. Galegas e galegos os que nunca nos asustaron os calos nas maos e a friaxe que xea a xunta dos cadrís, nin a suor pingando a rego polo lombo. Somos duros, somos honorables, somos xente de ben e con palabra. Por eso sabemos que as nosas autoridades, de aquí ou de acolá, han responder ao noso clamor. Estamos convencidos de que non nos virarán as costas, de que nesta hora decisiva saberán mediar no conflicto e poñerán toda da súa parte para que por estas rúas e veigas, por estas touzas e soutos, por estas congostras estradas siga circulando a vida, o erdo dos que antes de nosotros, por centos de anos, levan rido, chorado, amado, perdido e soñado nestas terras que agora necesitan dos seus gobernantes e empresarios e xestores do patrimonio. Porque si se pode, porque nosotros podemos, porque xuntos podemos, e porque a morte monda non ha poder con nosotros ni agora ni nunca, irmãos. Por iso sei que a partir de hoxe as cousas cambiarán, pois así ha de ser se queremos seguir sendo tribo, unha tribo que en horas tan difíciles tamén sabe mostrar a súa cara máis amable aos visitantes, ofrecendo o mellor da súa tradición nestas festas grandes das quendas coas que vos deixo e que continuarán entre nosotros mentres nosotros sexamos iso, nosotros. Dixen, moitas grazas. A actuación programada pola plataforma Comarca de Mondoñedo Unida e agora continúan coas festas e feiras das quendas. Moitas gracias de verdade no nome de todos os organizadores por acudir a este acto e por sentir a Mondoñedo no corazón. Moitas grazas.